Unímonos para que vivas con toda a enerxía do mundo. Gas Natural e Unión Fenosa ofrécenche este espazo. O regadío en Arbo facíase a toque de corna. O son escoitábase por todo o val e avisaba dos cambios de torna. Os regantes tardeiros había que pupalos a berros. Na levada de Santa María de Arbo, moi antiga, a operación de abrir e de pechar a presa e os regos maestros era confiada a un levador ou levadeiro. A auga tiña un prezo en Arbo, 1 minuto, 1 peseta. Bota. Son as 9:55. O levador era o dono da levada durante os meses de verán, cando máis falta facía. Partía e repartía auga e facía cumprir os minutos marcados no casal. Sen este rego caudaloso e kilométrico que capta do río Cea, o val de Arbo non sería tan fértil. Desta levada dependen 50 hectáreas de regadío e máis de 300 regantes repartidos en 7 casais. En total, 900 herdades. Sen o levador, o regadío de Arbo sería un caos, algo imposible. Benigno foi o último levador de Arbo. Colgou a corna no ano 96. Un oficio de escravo. Eu dormía cando a mellor botaban media hora, que me quedaba un poquinho a dormir, ou había regantes que botaban 1 hora. Ou dicíalle ao grupo de xente, mira que dentro de 1 hora despertaime se me queda a dormir. Pero, por conta que me tiña, eu non me podía quedar a dormir. Porque igual os que estaban a redormiña non me despertaban. O sea, que sempre tiña que estar ao loro. Tronzar e abrir o rego e ir correndo cara a torna. O levador, pegadiño ao regante, controla a apertura a pé de torna e conta cada minuto con lupa. E que había regantes que só dispuñan d'1 minuto. O tempo de rega era proporcional á superficie do terreo. Benigno herdou a cuncha de Sarete, aguardenteiro e levadeiro, durante 20 anos. Sarete custodia o casal, no que está anotado cada minuto que lle corresponde a cada veciño. É a Biblia dos regantes. Se non hai o casal daqui a 20 anos, non se sabe esa finca que agua ten. Eu sei que ten 20 minutos esa finca que está aí. Ten 20 minutos. Están aquí. Claro, se non hai o casal, que non sabe? Os que están sin nacer. Comprendes? Falar de regadío en Arbo é falar do cultivo do millo. Hoxe o millo foi sustituído polas viñas de Albariño, que non precisan tanta agua. O oficio de levador desapareceu e o son da corna apagouse hai 15 anos. Pero aínda se respeta o casal. Hoxe sábado, día de San Bieito, tócalle regar o casal das Hortas do Ferral. Como antano, os regantes diríxense ás leiras armados cos seus sachos. Como manda o refrán, por San Bieito hai que regar a eito. Unímonos para que vivas con toda a enerxía do mundo. Gas Natural e Unión Fenosa ofreceronche este espazo.